Na miña aldea estou o silencio de lonxe, rumores de oficina e po centro da morte. Foxen do silencio, caras fauces da Martuxa, Foxo de Aruxo, Xebra de Fargallos. Son Alessandro Buzo, traballo en aldeas infantís e, ademais, pois agora estou traballando, xa publiquei unha novela recentemente que é Cesta de Mazás, teño outra publicada antes, e poderíase dicir como escritor, por que non? Me facía moita ilusión que houvese un proxecto artístico, sobre todo a cara onde me criei, e ademais porque estaba traballando nun proxecto que trata sobre o abandono e que penso que podería nutrirme deste sitio e das experiencias que pudera vivir aquí para seguir avanzando nel. Abandono. No, claro. Es pues un poco el enterrar una forma de vida, ¿no? Y uso mucho la sangre porque celtas, o sea, es un poco nuestro origen. O meu proxecto separo, digamos, en dúas fases. Unha é a narrativa e a outra é a poética. E o que intento é relacionar, ver como é a relación que temos co abandono, non? Non como, ao mellor, como entender o abandono como algo moi negativo xa de base que non poda ter ninguna interpretación. Non, por iso o título Un musgo que medra, non? É ese propio espacio que se xera dentro do abandono. Penso que este é un deses lugares que explican moi ben como o cambio, o cambio nas actividades, o cambio nos modelos, vai deixando algúns sitios en ruínas. O que intento é buscar esa inspiración nos lugares abandonados e intentar crear un diálogo entre a vida que un día tivo e a ausencia de movimento, a ausencia de vitalidade que ten agora. Un gastro, por exemplo, puido ter nalgún día un componente de vida social. Agora, sin embargo, tamén ten vida, ten visitante, ten turismo. Houve un abandono polo medio, pero se xera unha nova forma de relacionarse con el, non? Por exemplo, este é un sitio que teño pouco acceso de normal, porque normalmente os sitios aos que teño acceso relacionados co abandono pois son de natureza, son en alguna parroquia. Penso que en Galicia, aquí quizáis no condado, vai un pouco máis lento, pero sí que se materializa ese abandono, esa transición da xente cara ás cidades, e tamén explorar o porqué, porque ao final sempre que hai un cambio, o abandono devén dun cambio, dunha renuncia a vivir nun sitio, e sempre ten unha explicación. Ao mellor tamén ten que ver con que non é tan voluntaria esta marcha como parece. O musgo que medra tamén aboga un pouco por deixar o abandono que se manifeste, deixar a natureza que compoña neses espazos aos que nos renunciamos. Sin embargo, estamos creando áreas de sacrificio que abastecen as cidades cara onde nos fomos, para non poder realizar a vida que queríamos realizar onde agora son áreas de sacrificio. É un pouco paradóxica a situación e, abordo un pouco dende ese punto. A experiencia está tendo un impacto moi positivo, sobre todo no sentido de que o meu traballo pode relacionarse, pode misturarse cos doutros compañeiros. Por exemplo, estes días estive traballando con Diego, que tiña aparentemente un proxecto que non tiña moito que ver, pero que logo sí que atopamos puntos comuns. Ademais diso, tamén diría que outro punto importantísimo son Alba, Laura, Nuria tamén, por suposto, porque que teñen recursos para todo. Tú vi presentas o proxecto e dis, levo anos traballando nisto, e debería ser o que máis sabe disto, e chegan e che dan consellos, pero che dan consellos que ti notas que teñen un coñecemento moi extenso aí, non? Axudante moitísimo, dante outras vías, danche material que podes ler, que podes consultar. Entón, claro, é un reforzo moi grande, é a propia interacción cos compañeiros. Ao final, hai algún día que faz traballo autónomo, e sacas media hora e vas co compañeiro que vai facer unhas fotos ou vai facer un tal e entendes o traballo, ves dende outra óptica, outros intereses. Nese sentido, está sendo moi enriquecedora. E despois, claro, que estamos nun espazo moi cómodo, propicio para crear.